O patrón maior de Ribeira mostrou esta mañá a súa satisfacción polos resultados que ofrece unha tese doctoral realizada polo Consello Superior de Investigacións Científicas e que avanza no coñecemento do sistema inmunitario da mexa e do mexillón. Sí, bueno, para nós eh, é unha alegría que, bueno, que canto máis, eh, máis un, un tema de mariscos ou e outras alimentos ou o que sea, pois, que se beneficioso para nós é moito mellor, non? está sabendo que hai, que hai países que están interesados en, en desprestigiarnos e eh, botándonos eh, cousas que son cousas falsas que polo outro tema do marisqueo, do misillón, da ameixa e todo, eh, entón, bueno, nos temos que demostrar que o noso produto, que é un dos millores, a máis que non ten problema ningún. Nesta tese destaca a revelación de que a resposta da meixa xaponesa é unha infección bacteriana e é a máis rápida e efectiva que a da meixa fina, ou que as larvas dun día de idade do mexillón xa son capaces de fagocitar partículas extrañas. O patrón maior lembrou como algúns organismos provocaron a mortandade dos moluscos na ría da Rusa. Bueno, que había pastónos ca, ca meixa roxa estes dous últimos anos, polo tema de martinera, pois... Pues, eh... Ora, polo visto, nos aquí na esta zona estamos mirando e non encontramos nada de Meixa babosa, pero vemos que aí na parte de Pontevedra pois pues si sí que está aparecendo algo algo que non é normal aquí na unha na Meixa Bavosa, ¿no? José Pérez considera imprescindible invertir en investigación para tratar de evitar isto. Canto máis invirta, canto máis estudia, máis preparados estemos para o que poda pasar, iso para nós é unha alegría. ¿no?